Imos con información deportiva. O Villarreal superou ao Deportivo na final e corouse no torneo internacional con Galsa. Preto de 40 equipos de diferentes puntos do mundo deronse cita na Pobra cun fin solidario e deportivo. O Estadio da Alta viviu esta fin de semana a festa do fútbol base da comarca. O torneo internacional con Galsa contou con 37 equipos chegados do Barbanza, de Galicia, de España, de Francia, Portugal, Estados Unidos e Dubai. As mellores canteiras participaron nesta nova edición desta competición que une deporte coa solidaridade, e na que a emoción estivo moi presente. O sábado xogouse a fase de grupos e onte domingo foron desenvolvéndose as eliminatorias ata chegar á final. Estivo protagonizada polo Deportivo da Coruña e o Villarreal, que se xogaron o título logo dun gran torneo. O equipo coruñés encabezou a competición deixando atrás de si rivais da talla do Real Madrid, un dos favoritos, e do Calasanz. Os valencianos impuxéronse o Coruxo e o Valmiñor para plantarse na final, onde conquistaron o título por un contundente 3-0. O torneo internacional con Galsa consagrouse como unha cita futbolística de referencia para o fútbol base a nivel galego e nacional, coa presenza de canteiras recoñecidas como a do Real Madrid, o Villarreal, o Deportivo, o Rayo Vallecano ou o Celta. Pero tamén está a coller sona fora das fronteiras, coa participación do Real Olé de Nova York e o do Fursan Hispania de Dubai. A parte solidaria é o motor deste campeonato, xa que todo o recadado irá destinado á Fundación Aladina. A organización destacou o bo funcionamento do torneo e o nivel amosado polos equipos participantes.